José, non te preocupes, que xa me expoño eu por ti. Va, xa verás que vai vir o toro por detrás. Que viva vai, que viva vai. Xentiña, de festa en festa non só toca brincadeira, a veces toca misión imposible. Tururún, tururún. Onde estou? En Allariz. E vou coller as patas e vou escapar por aquí ou por alí. Que viva o boi. Por onde vou? Por atrás. Fáltame un retrovisor. Para cá. Primicia que teño, sei que hai o da corda, o sea que podo estar segura, non? É o do Sedeño. Bueno, segura, segura non creo, eh. Non, cal é a seguridade? Porque eu, por exemplo, teño moito medo a que me veña e me encule por trás. Nada, correr. Correr, afuera. Pías para que te quero. Efectivamente. Pero a xente realmente entrena pa correr o boi ou vai a feixe? No, no, non no No bar. bar. Efectivamente, no bar. No bar onde se entrena. É copa pa arriba, copa pa baixo. Exactamente. Pero Ese é o mira, mellor. creo que xa levades uns días aí de entreno, de entrenamiento pa que non Xa vos estamos pille cansos, verdes. xa estamos cansos. Claro, e como é que se vive o ambiente aquí? Porque mira, para non ter nervios como a min, por exemplo. Dormir pouco. E medo, dormir pouco. Facer pretemporada. Ei, ei, ei. E que la suerte me acompañe. Mete a barriga pa dentro. Dios. Mirade, creo que a frase de quen ten cu ten medo, a min vaime ao pelo, eh? Teño moito medo agora mesmo. Pois non hai que ter medo, que correr o boi é moi divertido. Pero a ver, por que é divertido? Contádeme, eso desde aquí? Claro, sí. Claro, lévano no sangue, non te... Claro. Pero como vivides tan intensamente? Por que vos gusta tanto? Aparte a hoxe, Porque libertad de libros e de estudios e de cousas, verdad que sí? Sí. Estades libres? Sí. Ah, cóntame. Porque ao fin de cabo, pois é unha festa pois que eu, por lo menos, pois levo vindo desde que son pequena e pois al final pois sempre a vivimos con moita ilusión e con moitas ganas de que chegue esta fecha do ano. E pois iso, pois que nós os de Allariz pois temos tanta ilusión de correr o boi porque ao fin de cabo é a nosa festa do noso pobo e é toda a nosa historia esta festa. É que estamos facendo un preentreno, vale? Unha, dúas, tres. Que ven o boi! Dios, algún deixa a zapatilla por aí adiante, están preparadísimas, eh? Mira, contábanme antes unhas compañeiras que son de Allariz, que o levades desde chiquitines. Sí, básicamente de toda a vida. É que como se vive? Con ganas É xa? un sentimento. Sí, sentimento, pero cantos días levades xa de festa? Unos cuantos xa. Dende o sábado pasado xa. Ya aguanta o corpo? Aguanta, aguanta. Aguanta, aguanta. Bueno, pois Esto que, é máis. Que viva o boi. Viva o A boi. ver, mira, acaban de soar os fuegos xa. Sí. O foguete xa sonou. Sí. E como é posible que tú estés tan tranquilo? Porque aún soltan ahí abajo y quedan 6 minutos o más. O sea que podemos contar aí tic tac, tic tac, aínda queda tempiño para levantar o cu. Sí. Entón estás tú tranquilo. Sí, y además cuando viene la gente, viene ahí. Viene aquí la gente y el buey todavía está en la mitad de la recta, así que hay Eu tiempo. quero esta actitude. eh. Vamos confesar unha cousa. Telemiño, para o Festa en Festa, mandou ao cámara e á reporteira máis mexeriqueiras que había no equipo. Pero faremos a reportaxe. A que sí, José? Que tal aí arriba? Escapaches, eh? A mí me recomendaron que si lo quiero ver sin peligro me suba aquí o en la Plaza Mayor, no sé si es la Plaza Mayor o la Plaza Grande, que si el toro te ve, va por ti, aunque estés inseguro, corre detrás de ti. Se va a fijar y dice, Sí, "A por te ella". mira a los ojos y viene a por ti. Así ¿Qué que no te estás llamó? seguro. ¿Qué te llamó a venir a esta fiesta? ¿Quién te trajo? Estamos de ¿Quién te turismo. picó? No. Fue mi hermana que me recomendó ver el pueblo porque estábamos en Ribadavia y hemos dicho, Allariz, pues nos hemos encontrado la fiesta de golpe. E ven, o soltouse e a xente escapa e non ten nada que ver. E onde vai Vicente, onde va la gente. Efectivamente. Cantos anos repites a tradición esta? Moitos son Eu? xa, si, eu é a primeira. Hombre, no, hombre, por Dios, eso onde que teño 60 anos, pois debo levar, pois non sei, desde que se volveu a empezar a facer esta festa, que se recuperou. Uf, mi madriña, eso é moitísimo. Moitísimo. E como aguanta o corpo, porque Allariz as festas, ojito, parece que nunca rematades. Sempre anda o boi por Allariz. No, as festas aguanta todo o mundo, non son os de Allariz. É que hai xente de todos os lados, veciños, e a festa aguanta sempre. Mira, haille medo ou non hai medo? Porque non o tendes, os de Non hai Allariz. medo. Non hai nada, hai respeto. Ah, viches que palabra máis bonita dixo aí arriba? Vou preguntar, a ver que palabra dixeches. Hai que ter precaución. Precaución. Eso en todo. E como é a precaución? É pa que me veño pa diante? A precaución é andar con continuo. Porque ao mellor ponse bravo e ojito, eh? Sí. No, non hai moito caso. E cal é o truco? Porque eu véxovos tranquilos, non tendes por que buscar sitios. Eu anduve buscando unha parede que foi o que me dixeron. Tú arrímate a unha parede e non pasa O pior é a xente. A xente é o pior. O boi non fai nada. Estáme dando unha envexa. Eu aquí con medo e el todo tranquilo, todo pancho. Ai, vivan as proteccións de papi e mami. Esta vai ser a entrevista máis rápida de mi vida, porque eu tiño un medo que viña por aí abaixo. É pouco probable, porque a estas alturas Bueno. non subiu, pero é a primeira vez que non sube, eh? Que non sube ou baixa ou vai pa arriba ou pa baixo, eu non me entero. Debe ser a calor. Eu penso que é a calor, ti ponte no lugar do boi, subir toda esta costa tal vez coste. E ao mellor está no río refrescándose, arrebocallándose no Aí río. Aí tanto non o deixan, pero bueno. Crees que non? Eu son No. o boi e marcho pa baixo, ponto aos patos. Nadando, nadando, nadando. Sí, pero bueno. Uf, José, que alivio, xa podo afluxar o cu, que xa botaron o fuego e xa o levaron pa hotel dos bois. Ora, unhos correndo e outros papando, vamos ver como están comendo, sí. É mellor comer que ir correr. Mira, son de vou guiar, pero aquí esta cola é impresionante, pa É papar. impresionante. Home, claro, todos os anos é o mismo. Pero hai máis xente pa comer que pa correr o boi. Bueno, por aí anda a cousa, Eu por aí creo anda a que cousa. teñen menos medo pa comer Pa que comer pa hai correr. menos medo, o que hai é máis fame, me cago. Pero por que esta xuntanza? Que facedes aí? Que gústavos tanto esta xuntanza de veciños? Esta é unha cea de veciños que é organizada pola Comisión da Festa do Boi. Entón, aquí invitan aos veciños, aqueles que contribuíron na festa do boi, entonces están invitados. Os que non invitaron ou non pagaron, tal, teñen que pagar unha cuota pequena, pero bueno, Bueno, aquí entramos todos. En que se contribúe? Que se organiza? Require moito esta festa, sí. Sí, require moito esforzo pola parte da comisión. Moito esforzo. Son meses de traballo desde que remata o boi ata que volve a empezar, planificación, traballo, organización, cambiar as cousas. Pero Que? Como é isto da comida? Cada un aporta ou tender menú para... Nos dan carne ao caldeiro para los vecinos, pero bueno, un postrecito, un licor, cada un uno, licor. cada uno aporta lo que puede. Que rico, que pasedes moi ben, eh? Pois muchas gracias. É que disfrutedes. Juan, non sei que me dá máis medo, a cola que tendes detrás pa comer ou o boi pa correr. Ah, pois non sei que che diga tamén, eh. Ahora mismo levamos desde as 8 con cola e a verdad que, bueno, pero bueno, se axiliza rápido e en media hora xa está todo o mundo sentado, por eso non vos preocupedes. Bueno, vexo que estades uns cuantos organizando o tema. Isto ten un esforzo bestial. Sí, a ver, o que é a asociación, todo o que son as actividades que vedes os 9 días, é gracias aos voluntariado, porque se non, a verdade é que isto é inviable. Ahora mismo, pois igual aquí hai 30 persoas que se van a encargar de que cada un que pase por a cola reciba no seu platiño pois as patatas cocidas e a carne cocida e se poda sentar en calquera das mesas que vedes aquí. Ahora mismo hai montao 215 mesas que se collerán alrededor de 2000 persoas. Pero é unha barbaridade. Sí, a ver, é un recoñecemento ou un agradecemento, mellor dito, que fai a asociación de cara a eses veciños que fan un aporte voluntario para a festa. Sin eso, a festa sería imposible facela. No, pois xa vedes o que aquí temos armado, xa vedes as potas que hai todas De carne ao caldeiro, de carne ao caldeiro, a pataquiña. Patacas, pois esto levámolo facendo desde que empezou desde que se empezou desde que se recuperou a festa. A festa. Desde o ano 83. Eu estou na organización desde o ano 2001 e nós seguimos, no ano 83 había ao mellor 200 ou 300 persoas, hoxe pasa de 2000 persoas. Hai historia xa aquí, Sí, libros. Hai moita historia, moitas canas xa. Atreveríame a dicir que a xente non vén polo boi, vén por a paparota. Bueno, hai moita xente que sí. Hai moita xente que sí. Veña, ostras. Eu sí que corrín e non foi por o boi, é que non daba atopada a cola pa ir comer. Bueno, reportaxe feita, ahora imos á paparota que eso presta, non hai que andar correndo por aí adiante. Jolín, que cola máis grande. Sodes os penúltimos, eu son o último. Sí, sodes os últimos da cola. Ela é o último, eu o penúltimo. Estou en bo posto. Ben, José, que vamos comer? Veña, xa fixemos a reportaxe. Y de fiesta en fiesta se ha venido a disfrutar de las fiestas de Orense. Bueno, aquí tenemos a la Olympus, que está en su presentación pleno apogeo. Mira el público cómo lo disfruta. Vamos a bailar con ellos. Pero ¿y cuál es el miedo? Mira cómo están disfrutando. A ver, un brindis aquí, venga. Brindis, brindis. Vamos. Muy bien. ¿Y qué tal la pasan? Muy bien, muy bien. ¿Qué esperan hacer hoy? Hoy comer unos crepes, bailar un poco y ver los drones, es el plan. Sí. ¡Hombre, qué plan más maravilloso! Y yo quiero ver si bailan, ¿cómo bailan? Muchas gracias. Qué servicial, Dios mío, la gente aquí en Orense. Por eso nos encanta venir a tocar. Lo hicieron fabuloso. A vosotros, gracias Ourense. Grazas á Comisión de Festas de Orense. ¡Que viva! ¡Viva Ourense! ¿Qué tal? ¿Cómo la estáis pasando? Muy bien, la verdad. ¿Con quién has venido? Con mi pareja que ha desaparecido. Se asustaron con la cámara, que La no cámara, muerde, no yo muerde. también, pero no me ha dado tiempo. No me ha dado tiempo a escapar. Nada, muchísimas gracias. Nada, pasarlo muy bien. ¿Qué esperan hacer hoy? Pues nada, vamos a bailar un poco y después vamos a ver las luces. ¡Qué bien! ¿Y qué tal el bailoteo? De maravilla, de maravilla. ¿Les ha gustado la orquesta? Sí, la gente es muy acogedora. ¡Ay, qué bien! Y palabra es la ley. Muy bien, a ver. Y aquí podemos observar cómo la Olimpo está integrada con este público maravilloso. ¡A disfrutar! Los de atrás también participáis. 1, 2 y 3. Grande, chicos, prestad atención. Venid para acá, venid para acá, acércate. Presta atención a lo que va a pasar ahora en el escenario de Olympus. Una de las cosas más bonitas que se han visto este año en la verbena. Que se vinieron los prometidos a disfrutar la fiesta. A ver, ¿y qué tal? Todo bien. ¿De dónde vienen? De aquí, de Orense, somos de Orense. Son de acá, pues qué maravilla, qué mejor manera de disfrutar. Hay que celebrar siempre. Creo que es el año que viene. Pues felicidades, Grande, chicos. Esto hay que... Vamos a brindar por ello, hombre. A ver. Y me encuentro con el señor Juan José, que nos prepara nada más y nada menos que los bollos preñados, típicos de Asturias. A ver, cuénteme cómo va esto. Vale, muy bien. Bueno, esto es un taller escuela de panadería. Vengo cada año. A la gente aquí en Orense le gusta mucho el bollo preñado. Son prácticamente fanáticos. Lo hago con chorizo gallego. El producto estrella es la leña. Generalmente utilizo encina o carballo, que es la leña buena de aquí de Galicia. Entonces, ¿qué hago? Hago el preñado, le pongo un chorizo dentro, lo dejo fermentar y más o menos en 6-7 minutos sale bien crujiente. Ay, Y a la gente, y la gente encantada. A la gente le gusta. Además hago todas las variedades de panes: pan integral, pan de centeno, pan de espelta, pan de masa madre, pan de nueces, todas las variedades de panes especiales. Ay, pero qué bonito y qué rico, hombre. Bueno, Aquí había mucha gente ahorita comprando, o sea, la gente está encantada. Sí, la gente está muy contenta. Me vale con una noche para saber que te quiero. Para saber que te quiero. Me vale con una noche para saber que te Somos voluntarios de baile en línea, baile de salón. Pero es que lo hicieron fantástico, Entonces ¿eh? También bailamos sevillana. Bueno, tampoco se hace ahí demasiado bien porque el suelo, pero bueno, pero está bien, está bien. Tuvieron público, ¿eh? Y el público estuvo contentísimo en lo que vio allí. Nos gusta mucho bailar, en cuanto que vimos, pues a bailar. No nos da vergüenza y nada No, más. no, no, pero qué vergüenza nada, que quedó No, no, no da vergüenza para nada, para nada. Bueno, ¿y son de Orense? No. ¿De dónde vienen? Yo soy andaluza de pura cepa, de Málaga. Y yo extremeño. Y él es extremeño. Y nos conocimos en París. Eso sí. Mi hermana es la que vive. En París, sí. Mi hermana es la que vive aquí en Orense. Pero qué casualidad, en París. En París nos conocimos. Hombre, pues muy bien. Y llevamos casados ya 54 años. Con tres, dos chicas y un chico. ¡Madre mía! Pero madre mía, esto es de festejar, ¿eh? De festejar. Con razón que bailan tan buenos. Tan... ¿Habían comido antes estos dulces? Sí, yo sí. ¿Tú no? ¿Es tu primera vez? Sí. Ah, pues, ¿y tú qué, a ti que los probaste antes, qué tal? Bien, muy ricos. ¿Por qué estás repitiendo? Porque me gustan mucho y todos los años venimos aquí a comerlos. Pues qué bien, pues ahora a ti te toca probar, a ver si están buenos, ¿eh? A ver, que pruebe un poquito, a ver. A ver qué tal, cómo anda eso por allí. A que están ricos, ¿no? ¿Ves? Mira que acertaste, ¿eh? Acertaste. Muy bueno, muy muy bueno. Muy bueno. Bueno, chicas, seguir disfrutando, ¿eh? Gracias. ¿Qué le estás comprando a la señora? Un brazalete de color dorado y con una perlita negra. Bueno, con un centro negro. Qué bonito. ¿Y es artesanal? ¿Lo hizo ella? No le pregunté. Bueno, pues es hora de preguntar, a ver qué tal. ¿Ah? ¿Es artesanal? Sí. Qué buen trabajo, ¿no? Sí, muy bonito todo. Pues quería ver cómo te quedaba, pero ya la señora te Ya lo ha lo empaquetó. guardado, sí. A ver, yo quiero ver qué planes tienes tú para hoy. Pues ver los drones y mirar lo que hay, todo. ¿Y ya habías venido antes? No, a ver los O sea, drones que es no. tu primera vez. Sí. No, pero a las fiestas de Orense. A las fiestas sí, todos los años. Todos los años. ¿Y qué te ha parecido este año? Este año mejor que el año pasado. ¿Verdad que sí? Está chula. Sí. ¿Y qué es lo que más te ha gustado hasta ahora, lo que has visto hasta ahora? Hasta ahora, pues la feria. La feria. ¿Y qué piensan hacer? ¿Van a comer? ¿Van a comprar? ¿Van a jugar? No, ya comprar, comprar. Bueno, muy bien. Pues nada, a disfrutar en grande, ¿eh? Gracias. En Ourense bailando, vienen con Chenco, con la orquesta sonando y la fiesta bailó. Bueno, y de festa en festa se queda disfrutando un poco más de las fiestas de Orense. Conchi, ¿tú qué tal la estás pasando? Pues cuéntame un poco, ¿eh? Yo quiero ver, ¿eh? Me quedo disfrutando. Bailamos sin parar. Cri Elena, eu madrugueiche moito desta vez e teño a primicia de ter sitio para min e paguille tamén. Así que ahora vouno reservar, farei o reportaxe desta en Paderne de Allariz. Toca papar. Guille, que descubrín onde está a carne. Vente comigo, que sei onde está. Vente, vente. Está toda aí espetada. Ai, toc, toc, hasta la cocina. Vente. E isto dará calambrazo como os pastores. Vou a mirar. Que va, estes... Ai, acá. Que boa pinta. Eu creo que está xa no punto, eh? Dices, tes tan boa pinta como a carne que está aquí. Bueno. Claro. Lo que pasa que esto es rubia gallega joven y yo ya tengo mis años, ¿me entiendes? No me puedes comparar con esa carne. Bueno, todo tiene su aquel y todo tiene su chichilla. Ya. ¿Cuántas horas leváis preparando esta carniña? Bueno, esto lo empezamos a calentar a las 10 de la mañana. Sí. Mucho voluntario o no tanto como para comer? No, hay voluntarios. Hay porque, claro, estando al lado del asador siempre algo prueban, ¿me entiendes? ¿Cómo Hasta se que está. controla el asador? Porque aquí va muy, muy a mano es leña y no hay otra historia, no hay un regulador de gas. Esto es artesano total. ¿Y qué tiene de especial esta carne? Porque esté tan rica, aparte de que me acabas de decir que ternera gallega, jovencita. Sí. ¿Alguna parte en especial do corpo? No, lo que pasa es que de esta forma la grasa destila muy bien, ya ves cómo cae la grasa abajo, esto bajo en colesterol y todo, mira, la grasa está en el piso, no te la comes. Esto es proteína y maravilla, Total, no hai nada total, de azúcar, total, todo pa dentro. Total. Que parte é? Que, cal me tocou? Esto te ha tocado la parte de la falda. A faldiña, como a miña. Sí. Triqui, tri, tra, tra, tra. Esto es boccato di cardinale, como dice en italiano, ¿eh? Que rico. Mira, ten cuidado que o cámara é moi lambisqueiro. Sí? En lambo? Mira, ves, mira, mira que mau, xa está. Xa le vamos a dar, mira. Vouno probar antes de seguir traballando ou vai no medio? Vai no medio. Bueno, es que tengo que irle tomando el punto de la sal. Es una buena excusa. <laughs> Es la cata moi importante. Sí. ¿Ves? Un chinchín, no tan pronto. Chinchín. ¿Está? A punto. Bueno, que aproveches. Gracias. Teño que tirar sempre ao voso favor. Sempre vexo a xente, alcaldes neste caso, traballando. Bueno, Andades dun lado para outro, de bule bule. <laughs> Intentamos facer o mellor que podemos, estar sempre aí no filón do evento, a ver que salga ben. Isto naceu un pouco como pa os produtos da terra, pois polos En valor. en candeleira e tal, e pois este ano innovamos con esto da terneira, porque a ver si con tanta vaca que temos xa no concello, pois por lo menos promocionala. Pero eso da vaca axuda porque tamén o rural ten vida e é unha forma tamén de mantelo, non? E traballan de bombeiros tamén as vacas. Sí. As vacas son uns bombeiros impresionantes. Eso non lle damos importancia, pero son os que pelan o montiño, está libre de A nós toxeira. válennos a vida. Pois desde que temos tanto, porque temos xa bastante vaca, pois vese moita máis limpas os montes e vese máis. Entonces agora temos que papeala para ver ese lado para bo. ver o lado bo da Yo do polo de Corral tamén polo é de por Corral, eso, sí, porque polo de Corral é un tema de que Coren pois está lanzando ese tipo de producto e non nos pareceu unha boa idea. Coren nos cede o polo de Corral para poder degustalo. Para poder degustalo, e nós encantados, facemos empanadas e aí lo temos, a xente está encantada. Isto gústame porque é unha forma de atraer ao traballo despois no futuro a través da paparota e da xuntanza da xente. É que xuntar a xente moitas veces é moi importante, porque nós nestas xuntanzas a veces vense persoas que hai 20 anos que non se viron. Que estupendo, que gusto, que abrázanse, gusto. É un é bonito. Bueno, pois imos alá a ver que nos Pois contan. perfecto. A xente de aquí tamén come ben, aparte de Come, traballar no come campo. ben, come. Sí. Apúntase rapidamente a comer ben, É como Telemiño, a festa e a paparota. Apúntase perfectamente. Xa estar buscando sitio. Sí, aquí estamos reservando po pueblo de Figueiredo. Si non se mete nadie, si se mete, que lle vamos facer? A ver se nos vamos despistar mentres latricamos e perdemos aquí Me a cachis función. en día, pero xa veñen aí todos como balas. Que viñestedes todo o pobo? No, todo o pueblo no, sí. Os apuntaos. Sí, apúntase a xente que quere ou que non, o sea. Pero mira, é un gustazo poder ¿Verdad? compartir así cos sí. veciños. Home, de maravilla, ahora todo festas. Semana que vén hai festas en Figueiredo. Bueno, ah. Así que sí. Onde sodes o pueblo? Claro, será. Dixeches que despois de comer ibas bailar. Bailar, Tes eu con bailar quen? a muerte con meu home. Sí, e baila ben, é bailarín. Ah, bueno, ahora xa está un pouco cansado, pero bueno. Aínda vale. Facemos o que podemos. <laughs> Ai, non hai mellor o dito este de que foi a Sevilla, se quedou sin silla e eu voume quedar sin sitio. Que te vas quedar sin sitio? Aí que hai sempre sitio, muller. En Galicia non perdemos o sitio nunca. Como é o dito de Galicia? Hai sitio pa todos. É pa todo, é pa todas. Ah, gustoume que mira, aí andades cas mulleres aí que a tope. Moi mira, somos un equipazo pa todos e todas. Nin máis ni menos. E parrillar. Faltaría máis. O importante é o papear. Iso é o máis importante de todos. Papear, bailar. Mira, Oh, xa che comeron todo. Bueno, comi nuevo, teño fame. Pero mira o que nos vai regalar o concello. Hola, un platazo. O noso alcalde, temos que facerlle a pelota ao alcalde. Sí, que lle chamamos. Home. No, no. O Manolo. Oh, pois, a ver, vámoslo girar para que é que é moi primo. Ai, ai, que o mira a televisión, que é o que fai falta. Me cago nos recóncholes. Que gustazo de xente. E que imos comer o que está alí fora. Sí, pero eu xa probei. Eu tamén. O que pensaba que te iba a deixar a probar a ti sola. Era che boa se colara. Ves que eu xa vin a mirar a ver como se iba recocendo. Fuches, estuveches co punto aí Oh. co ollo. Pero fuches mirar ou botar unha man? É probar. Ah, Fixeches A mao tamén se fai falta, pero probar antes de todo. A ver se vai vir salada. Estaba no punto, verdad? No, rema, total. Ala, que viva a República do noso concello! A que vides aquí? A mirar ou a papar? A mirar, pero a comer e a beber. E a bailar despois. A bailar, a gastar os zapatos, Pero eh. cóntame unha cousa, sodes de por aquí? Somos aí dun puebliño de aí de San Cristobo, o mellor pueblo do Ayuntamiento de Paderne. Mira, o que tes aquí é uns padrazo, madraza. Un mellor non nos hai. De verdad. De verdad. E fixérono moi ben. O gallego é o patriarca, é o jefe. O patriarca e a matriarca. Quen arrastrou a quen? Quen trouxo a quen á festa? A quen á festa? Il. Os tres, que nos gustan os tres o bailoteo e o comer, eh. Somos pachangueiros. Pero así dá gusto, que os tres da familia lle gusta o pachangueo e a paparota. Sí. Parece de maravilla. Non hai que andar tirando. Mira, agora nós xa somos maiores, entón temos que ir ás festas todas. E gusta, ou non gusta? Claro que gusta moito. O día 13 de julio en San Cristobo hai unha parecida a esta, no noso pueblo. Sí. Se queredes vir, alí bailamos sin zapatos. Sí. Quenes teñen que saludar? De Padrón? De Padrón, de Coruña. Ai, que saluden os de Padrón, os de Padrón. Ui, están moi atentos á paparota, xa non nos fan pouco caso. Queren papar, E que como bo. viñestedes parar aquí? Bueno, porque nos invitaron. Quen vos dixo da festa? Este chaval que pasou por aí, é do dixo, concello, creo que é. E dixo, vinde pa cá que hai algo donde arrapañar pro domingo. Moi rico, moi rico. Moi rico, moi rico. O sea que Promete nadie moito. Promete, eh. Porque eu xa probei, está moi buena, moi buena. Ah. Mira, quen come máis de todos e todas? Sí, Quen come dá máis? gusto velo así. Comen ben todos ou hai alguén máis que come de máis? No, todos se portan No, ben. todos se portan ben. Eso. Hai que repártese porque hai fartura. Nas Sí, festas señor. hai fartura. Moi Que ben. disfrutedes moito. Moi ben. Aí, Luís, eu creo que se facemos van, unha aposta. A nivel gastronómico e festas en Ourense tiñamos o Guinness do récord xa, eh? No librazo. Teño claro, clarísimo. Verdad? Clarísimo. Esto non dan as fechas pa tanta festa. Pero eu estou preguntando por aquí, vamos entrevistando que a xente non están alegres. Esta xuntanza de veciños, veciñas, axuda moito tamén como a encontrarse e a disfrutarse uns povos con outros. Sí, sin duda ningunha é unha das cousas que ahora mismo, sobre todo no rural, máis vale. Todo o mundo quere, todo o mundo ten, e o que ten conserva, e o que non trata de facer, efectivamente, pois algunha festa, algún motivo de xuntanza, recuperar incluso moitísimas cousas que había, e a verdade é que a todos os niveles, pero desde nivel de parroquias, desde nivel de asociacións, e por suposto de concellos, todo o mundo quere ter a súa data. Nós non damos anotado unha axenda. No. Tes algunha preferida ou tamén fas No. como a nós de festa en festa e anotas todas? Exactamente, intentamos anotalos e ir rotando. Ese é o secreto. E dá tempo. Bueno, dificilmente, pero Mira, bueno, poñémoslle vontade. Comentábanos antes o alcalde o tema da importancia tamén do produto. Mira, hai moito paparazzi por aí, verdad? Non dan feito. O tema do produto, a importancia tamén que ten, pero claro, estamos degustando algo aquí que tamén está dando vida ao rural, como é o gando, e que é unha festa isto tamén un pouquiño por o que se fai. Sí, exactamente. Que tamén é unha maneira de ter vivo o rural. Exactamente, efectivamente, eso é pois dicir, a cuadratura do círculo, é dicir, o que pretendes é, dun lado, evidentemente, que a xente se xunte, que a xente disfrute, que a xente socialice, como se di ahora mismo, e por outro lado, efectivamente, mobilizar e mover a economía local no propio día da festa, porque evidentemente isto sempre trae empresas proveedoras, xente de aquí que traballa, pero por outra parte, neste caso, ademais, o produto, porque o produto sí que é de aquí, ademais eu conozco a procedencia neste caso, que hasta é da miña parroquia. Eso é delicatessen, Sí, é moi bo. Eso nin E nos entonces, restaurantes Michelin. A verdade é que as vacas que hai aquí pastan por aquí e logo pois son o produto, está ideal. Ai, xentiña, vaya paparota. Entre a empanada de polo de Corral e a terneira e que ao espeto estou que quedei felicidad. Teño que coller forzas porque senón a semana que vén eu non sei, non respondo por festa en festa. Que va, que siga de festa en festa en Telemiño. Vémonos a semana que vén.